Nós levamos... Vai facer en outubro, cando seña a festa da mazá, en outubro vamos facer 17 anos que estreamos Land Rover, 17 anos. Mira... Xa son anos, e aquí seguimos. E mirade se nos pasarían cousas nestes 17 anos. Pero poucas cousas nos pasaron tan bestias como que nos pasou desde que veu un señor aquí que vendía casas das aldeas. Tuvemos que tirar os teléfonos da oficina. E ele xa non quere vivir, esa persona, porque todo o mundo quere vender as casas da aldea. Todo o mundo quere vender porque saleu aquí que se vendían todas as casas, que había moito comprador, e nunca tal cousa nos pasou. Nunca nos desbordaron tantas chamadas, a él, evidentemente, e a nós tamén. E que pasou? Que vimos unha noticia no xornal, hai uns días, desta rapaza, Rosa María Costolla, que dicía: Galicia está de moda agora mesmo, a xente ven buscando tranquilidade. Galicia está de moda, a xente ven buscando tranquilidade, esta rapaza, Rosa, vende casas da aldea tamén. Así que, moi atentos, porque hoxe ven a pintar a mona a Land Rover Rossi. Tú non te podes imaginar, Rossi, a movida que hai co das casas? Que cando estuve aquí, como se chamaba aquel rapaz que veo? Alfonso. Alfonso Pacheco, podía ser. A xente... Agustín, a xente botaba fora as familiares das casas para venderlas. Que tal, Rossi, como estás? Moi ben, boas noites. Ti que vendes exactamente? Nos vendemos desde propiedades moi pequeniñas, desde moi poucos miles de euros. Desde moi poucos miles de euros. Pero casas? Casas pequeniñas, casi todas elas singulares, ata... Que é singular? Que é unha casa singular? Singular é o que todo o mundo busca, sobre todo despois da pandemia. É dicir, todo o mundo quere ese cachiño de terreo, todos aqueles que cando tiñamos unha boa na aldea... A xente quere terreno. Quere terreno. Pero pequeno, entendo. Bueno, temos desde moi pouquiños miles de euros ata moitos millóns de euros. En aldea? Non só en aldea, desde casas singulares. Date conta que en Galicia véndense moitos o que lle chamamos aquí lugares. Lugares, é dicir... Pero o lugar, cando se di un lugar, é que ten casa, ten construcción. Claro, lugar que quere decir que donde antes tiñan os nosos avós unha casa, unha palleira, donde se metían os cabalos, donde se metían os porcos, donde estaba o pallar, por exemplo, non? Facilmente eso podese convertir ahora mesmo en lugar de vivir. Entonces temos desde persoas que Como que a queren... xente quere ir vivir ao palleiro. Claro, nos temos hai pouquiño un rapaz que irlandés transformou un pallar nunha taberna irlandesa increíble. Pero onde foi? Onde? Eso está exactamente en Sobrado dos Monxes. Que bueno. Porque cal é o cliente? Quen é a xente que quere vir? Estranxeiros? Desde os 25 anos que temos nos esta empresa, o 89-90% dos nosos clientes son estranxeiros. E notase últimamente máis xente interesada, máis venta? Sobre todo, nós sempre tivemos bastante venda, porque, de feito, esta empresa foi feita por un británico, como moi ben decías fai un momento, non? Pero nós temos moitísima máis inquietude por todo isto dende a pandemia. Dende a pandemia, indudablemente, o paradigma de vida, o paradigma de compra e venta cambiou sustancialmente. Pero un cliente é unha persona maior, unha persona xoven a que ven, ou hai de todos? Temos desde personas que se veñen xubilar ata matrimonios novos. Veñense xubilar aquí a humedad, que lle como os huesos. E, sin embargo, os nosos jubilados van secar a Benidorm. No. É que aquí o clima, no. No. Temos moita xente, aparte de ser casi todos estranxeiros, ahora mesmo desde o media de España para baixo, non soportan as temperaturas de España. Xente do sur, entonces están retornando moitísimas desas personas aquí. Queren dormir de brao cunha manta. A fresca. É os madrileños, Como lle gusta dormir ca manta de brao no mes de agosto. E a chaquetiña. Que a rebequita, de noite. Vale, que é o máis fácil de vender? Se alguén nos está vendo agora, que é o máis fácil de vender? Unha casa bella que hai que reformar, unha casa grande, unha casa pequena, unha finca grande.
donde é o sitio millor, que é o máis fácil de vender? Temos para todos os bolsillos. Temos xente que ten moi pouquiña capacidade económica e xente pois, que ten unha gran capacidade económica e que está vindo realmente para cambiar a súa forma de vida. Si me deixas poñer un exemplo, por exemplo, xente que ahora mesmo vive, grandes empresarios en zonas de conflicto bélico. Está se me ocurrindo ahora na República Checa, por exemplo. Vale. Xente que non quere vivir en esas zonas de conflicto, xente americana que non está de acordo pois, ca política que hai ahora mesmo ali, o que están vindo incluso é para cambiar toda a súa estructura, tanto vital como empresarial. Entonces acúdeanos para decirnos queremos vender todo ali, axúdanos a crear unha estructura onde poidamos vivir aquí. Entón non só compran, non só mercan unha casa para vivir eles, os seus fillos, os seus familiares. O sea que ti vendes, ahora estás falando máis de luxo, máis ou mellor non tanto, de luxo, pero tamén casas, a máis barata que vendiche, cal foi? Nos a semana pasada vendemos unha casa con cerca de 8.000 metros cuadrados, 30.000 euros, e tiño tellado ben, que todo o mundo me pregunta eso. Por que? Pregúntache por tellado, sí. Porque os tellados costan moitos cartos, reformalos, non? 30.000 euros con, sí. Bueno, 8.000 metros de finca é moita finca, sí, casi unha hectárea, sí. Unha hectárea, sí, prácticamente, sí. Pero a casa estaba para vivir ou había que reformala? Para vivir como vivían os antigos. Era pedra, a casa de pedra vale moito, Pedra de aquí de Galicia de toda a vida, sí. Tamén hai que decir que dependendo das comunidades, os precios son diferentes. En Lugo non son o mismo que cerca de Sanxenxo, en Pontevedra. Home, máis caro en Lugo, non? Mira, ti aparte da historia das casas, tes unha historia moi particular, ou cando menos singular, como diz das casas, que as túas fillas Belinda e Susana. Así é. Elas que se dedican exactamente? Susana é a miña filla maior, lévanos todo o que é o marketing e a publicidade das nosas empresas e demais empresas, e Belinda é mecánica, é la mecánica en Tacones de Lugo, non? É mecánica e sempre desde moi pequeniña quixo ser mecánica e ten unha compraventa de vehículos. Non sei, pareceron moi, bueno, singular, unha boa historia, e quixemos que viñeran hoxe aquí as súas fillas, Belinda e Susana. Aquí está, un aplauso para elas. Hola, que tal? Susana Belinda, Belinda e Susana. Hoxe non dou unha, Que tal? Entón, quen é que traballa con mamá? Yo. ¿Y qué tal? Bueno, bastante bien, la verdad no me puedo quejar de nada. Ay, bueno, vale. Tengo que decir la parte bonita. ¿Y entonces tú eres a mecánica? Sí. ¿Que eres mecánica desde pequeniña? Sí. ¿Se andabas arreglando los coches, los tractores o qué? Sí, con mi abuelo los tractores. Oh, ¿qué me dices? Sí, me enseñó él. ¿Qué dices? Sí. ¿No tractor ahí desmontando todo? Sí. Wow. Pero de pequena, cando falas de pequena, con que edade? 5, 6, 7. Eu pensei nun As momento... broncas que lle botarías tú. Cando me decía... A ela e ao abuelo. Ela decía, mamá, quero ser mecánica. E eu decíalle sempre... Con que edade decía? Desde moi pequeniña, pero era menos de 5 anos. E eu decíalle, xa che pasará. Pero non lle pasou. Non. E é unha gran mecánica, ademais. Antes de seguir con vos, non vos importa, porque igual me esquecín eu de poñer o teléfono por se alguén quere vender a casa ou consultar algo. Non sei se facelo, porque depois tú lianos toda a semana, Venancio? Bueno, vámoslo poñer aí. Porque hai moita xente que vos vedes que ahora sí, porque a mí parecíame que antes a xente, se non tiña necesidade económica, non vendía a casa da aldea. Esa cousa miña ou era así? É así, ocorre tamén que... Sabes, aquilo, entendes o que digo de... Non hai necesidade. Pero creo que agora eso está cambiando, non? É moi gallego, Bueno, eu sou vivino de xente que ao mellor non vendía unha casa bella ou que non se está usando, que é unha pena que non se este usando, sí. Pero porque dice, non hai necesidade tamén por 20.000 euros. Eso está cambiando ou non? Sí, sobre todo porque cando xa pasa aos herdeiros e xa pasa de ser... O herdeiro vende todo. Hombre, claro. Non quixen decir exactamente eso. Sí, pero xa dixecho. Non quixeche dicir, pero dixecho. Porque os vellos non venden nada e que canto ven a herencia, la vai todo. Moitas veces non teñen a capacidade de asumir os gastos que conleva esa propiedade, que se non a cuidas, vai caer o tellado, vai caer a pedra, vai caer moito. Entonces, o mellor que poden facer é vender.
Pero vos encontraredes casos de todo tipo, non? De que un quere vender, outro non quere vender. Como intentades solucionar eso? Tenemos propiedades de hasta 20 herederos. Que dices? O más. Pero como vai haber 20 herederos, non poden ser 20 irmáns. No, hermanos no son. Ah, pero son primos, todo. Primos, hermanos, maridos. No, 20 é mujeres. imposible. Sí, sí, los hay, los hay. En Galicia sempre se dixo eso de que esa finca é imposible de comprar porque son moitos herederos. Pero es cierto, y conforme pues, la gente va falleciendo, pues son más. Entonces, ha habido incluso casos, no con nosotros, pero sí que conozcamos de llegar a la notaría y decir, sí, sí, nosotros vendemos, y de repente que uno diga que no, y no se puede La vender. madre que lo parió, Pero e tú chegas á notaría aí, tú xa gastaste os cartos casi, e vai un cabrón e di que no. As Y te rencillas. deja colocado. Que dices? Pero eso tiña que haber unha lei para cortarlle o pescuezo xa directamente a eso. Pero que está fastidiando aos demás. Pero, que decir, debía haber algo de mayoría tamén. Pero no, o sea, si esta casa somos 20 propietarios, si uno non quere vender, non se vende. Non se Aunque vende tenga un de 2%. Sí, sí. Pois é injusto. Lo es. Van de cada día. Vale, contademe algunha máis que vivirades. É que os galegos somos... Pois, Eu, por unha parte, compadezco vos ter que pelear co vendedor, máis que co Vou comprador. contar unha anécdota que isto resume moitas veces. Vendemos aí cerca de Palas de Rei unha casiña a unhos británicos, un matrimonio que se veu xubilar. Entonces estaba, chamémoslle o señor José, que era o único habitante da aldea que quedaba ali, non vivo. Quedaba el solo na aldea. El solo na aldea. Entonces el veu a xunto de min e díxome, pero estes que falan? Eu dixenlle, inglés. Eso queda máis alá de Ceuta, que foi onde eu fixen a mili, decíame. E non, o sea, non sabía de siquiera onde estaban. E el decíame, pero usted dixolle que iban morrer de fame aquí? Porque como Claro, lle explicas... el non entendía para que veñen estes aquí. Claro. Si quedou solo na aldea. Efectivamente. E cantos anos tiña o señor José, digamos? O señor José puxo mellor 80, por aí, máis E ou non menos. marchou da aldea. No, están ali estupendamente e comparten horta ahora. Teñan cuidado, non acabe como as bestas isto, que teñan cuidado porque... Vale, vamos ca mecánica. Entón, agora traballas de mecánica. Sí, E o que marchou usted, Sí. Per que reglas? todo tipo de coches, desde clásicos hasta modernos. E todos tú tens que saber por que é tan cara a mano de obra. Porque también llevan Non me mucha- mires así, porque por que é tan cara a mano de obra? Son muchas rompeduras de cabeza, hay muchos gastos. Pasa que agora dicen que ahora, claro, os coches modernos xa non teñen, non, como é toda electrónica, todo, non é... Non, ou sí, Cuanto más electrónica, más rompedura de cabeza. é peor. Sí, muchísimo peor. Yo prefiero arreglar 1000 veces un clásico que uno moderno. Entonces, tú que entendes de coches, por exemplo, ahora Mon, imagínate Mon, que lle subiran o sueldo, quixera cambiar de coche, que non vai pasar, xe che digo. Ola, sí, é verdad. Que coche hai que comprar ahora mismo? Un de gasolina, un de gasoil, un híbrido? Iso interesa. Que coche hai que comprar? Yo siempre recomendaré diésel o gasolina. Ah, sí, eléctrico non? Sí, no. Ah, claro, mecánico, claro. Tú estás pensando no teu, non? E tú ele axuda vos nas casas ou non? Tú estás na mecánica só? Sí. Aí te estou vendo, a Lucense de 21 anos, cabrón. Ah, abriste o teu propio taller. Sí. Pero isto é unha crack, unha aplauso. Vale, sí, non? Eso é máis arriesgado. Non? Bueno, sodes empresarias todas, quer decir, todas, sí, unha sí. cousa é traballar, isto xa é máis arriscado, montar o taller, Sí, compra-venta y taller, sí. E ter que pelear aí cos clientes, Sí, O ahora cliente, somos tres. o cliente ao taller sempre vai cabreado. Sale peor, máis cabreado. Ainda, non? Vale, que recomendas? Se alguén ten a casa, está dudando se vendela ou non, que recomendas facer, a onde vai, que ten que facer? Vou recomendar sempre vir o Grupo Country Homes a traernos esta casa a venda. Temos a nova xeración que fai un marketing increíble que é capaz de chegar a todas partes do mundo e temos unha gran carteira de clientes internacionales. Ahora hai moita xente que se dedica tamén a comprar, non? Sí. Digo, como a vos, porque vos ao final sodes compradores, vos comprades casas e depois ven o inglés, aí. Pois xa saben, disfrutar mentras que vayan para disfrutar e algo que como digo eu, se non se está usando, é unha pena ver que hai moita xente tamén que se te chega unha pena que estás en casa e hai non sei cantos miles de casas baleiras non só nas aldeas, sino nas cidades. Moitas gracias ás tres e parabéns ás tres. Quedan con Expediente Oculto. Nos volvemos mañá martes, volvemos aquí.